boas tardes. Gracias ás señoras deputadas e deputados por a súa asistencia, como é normal sempre, a esta e seguro que a todas as comisións. Eso demostra a responsabilidade que no mundo en que vivimos é tan importante. Pois moi ben, bueno, pois vamos a dar comenzo a Comisión de Cultura, Deportes e Mocidade correspondente ao 15 de febreiro do ano 2018. Señor secretario, por o que acabo de decir, pois non hai dúbida de que asista a quórum, porque asisten todos e cada un dos membros desta comisión en representación dos distintos partidos. Entón, sin máis, pois empezamos coa orden do día. O punto 1 é a ata anterior correspondente á ordinaria do 18 de xaneiro de 2017. Se non advertiron vostedes ningún erro, nin outra deficiencia, pois sometémola a votación sin máis, e se non hai nada que obxectar, pois entendo que é aprobada por unanimidade de todos os asistentes. Moi ben, nada máis, moitas gracias. O punto 2, mocións de urxencia, non constan. Non hai ninguna presentada. Moi ben. E antes do punto 3, informarlles ás señoras deputadas e deputados que mañá, senón que me corrixa o señor secretario, vai a Xunta de Goberno a aprobación das bases reguladoras da convocatoria do 5º Premio Estatuto de Autonomía de Galicia de Debuxo e Redacción Escolar. Como outros anos saben vostedes, pois vense celebrando tamén isto, entendo que é moi importante para o que representa. Nada máis e nada menos que a Galicia a que a terra nai, o estatuto, as normas que rixen a nosa comunidade autónoma e os nosos destinos. En principio, pois, non teño nada máis que decirles, salvo que os señores deputados e deputadas teñen agora o turno de robos e preguntas para faer aqueles que crean convinte ou que... Perdón, sí. Non pasa nada. Don Ramiro, sí, ten esta palabra. Moitas gracias, presidente. Boa tarde outra vez a todas e a todos. Teño simplemente unha cuestión, supoño que ahora mismo non me va a poder contestar, pero en todo caso, pois eso, rogaría que se tomara nota, que se fixeran as averiguacións pertinentes e que se me dera algunha resposta por escrito de alguna maneira. Trátase de que tivemos coñecemento de que hai material deportivo da Diputación que está a ser utilizado no gimnasio do balneario de Laias, entón gustaríanos saber pois en calidade de que está ese material aí, se prestado, cedido, depositado. Esa é basicamente a cuestión. Moitas gracias. Graciñas, terá a resposta, señor deputado. Hola, moi boas tardes a todos e todas outra vez. Nada, eu quería preguntar que tipo de relación existe actualmente, que relación contractual existe actualmente cos monitores e monitoras que prestan o seu servicio no pabellón Paco Paz. Non se me pode responder agora. Non, evidentemente é un tema moi técnico. Personal laboral. Me está dicindo o señor secretario. Laboral e laboral. Hai pouco se que emitían unhas facturas... Sí, pero el personal laboral foi declarado laboral por sentencia, recientemente. Había unha parte de personal... Sí, eu sei que... Non recuerdo ahora, pode ser hace un mes, cosa similar. No, pasa rápido el tiempo, bueno. Pero vamos, sí. Había una parte de personal laboral y otra parte de personal que se contrataba vía contratos administrativos de servicios, motivado básicamente por las limitaciones a la contratación de personal que se establecían, ¿no? Y esto pues motivó el recurso a la contratación en régimen administrativo. Y bueno, pues una parte de este personal reclamó que se le reconociese la laboralidad del vínculo y el juzgado de lo social pues falló a su favor. Ben. E logo outra pregunta. Fai máis dun ano tamén se solicitou dende esta casa a cesión da Casa da Maxia por parte do Concello de Ourense para fins museísticos. Quería saber que museo se iba a instalar aí e logo tamén fai máis dun ano que non sabemos nada, non se fixo ningún tipo de actuación ni nada, queríamos saber por que motivo. Pois daráselle resposta como non pode ser outro xeito. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? Pois, se non hai ninguna pregunta, ningún rogo, pois moitas gracias por a súa asistencia e levantamos a comisión.